Sí. Moi ben, pois entón imos dar comezo á última actividade desta xornada, que nesta ocasión centramos nunha mesa sectorial, tamén sectorial, centrada no ámbito das artes ao vivo. Se o foco desta xornada son as relacións entre cultura e dereito, a inadecuación que vivimos e que sofremos do marco legal ás lóxicas da cultura, especialmente eu creo que da produción cultural, se nesta época COVID, que estamos aínda vivindo, algún ámbito eu creo que sofriu especialmente esta realidade e xustamente esa inadecuación, creo que foi o ámbito das artes ao vivo, seguramente un dos ámbitos que no estrutural, no económico, máis sofriu directamente, pero tamén que máis puxo en evidencia as dificultades das administracións e do propio marco para poder dar respostas áxiles, realmente máis integrais e máis estruturais e potentes a realidades realmente de moita dificultade, de moi gravosas para a propia pervivencia do sector profesional das artes ao vivo. Non só para reflexionar desas cousas, sino para reflexionar en xeral sobre a relación entre dereito e cultura a partir da súa propia experiencia. Contamos hoxe con dúas persoas, dúas mulleres, xestoras culturais, creo que tamén activistas culturais, ou polo menos así tamén as vexo, de referencia no noso país, pois pola súa traxectoria, polo seu traballo. Por un lado, temos a miña dereita está Belén Bermejo, que é doutora en Dereito, xestora cultural, directora de proxectos como Espazos Sonoros ou proxectos que en xeral teñen que ver habitualmente coa música, co patrimonio, especialista neses campos, e unha persoa que despois na súa propia intervención nos desenvolverá desde a visión da súa propia experiencia e dificultades nos proxectos que traballa toda esa visión que ten. E, por outro lado, a miña esquerda temos a Emi Candal, directora de Urdime, seguramente unha das cooperativas, neste caso, de referencia en todo o que ten que ver coa actividade profesional das artes escénicas, musicais, en xeral das artes ao vivo galegas, portavoz tamén da área sectorial de cultura de Espazo Coop, e, como dicía, tamén unha persoa que, ademais, agradecemos especialmente que este aquí hoxe con nós, porque ten que compatibilizar a súa presenza aquí co traballo que a nivel profesional tamén está facendo na Feira de Artes Escénicas que se está desenvolvendo estes días. Así que, a primeira cousa, agradecervos a vosa presenza, e doulle a palabra en primeiro lugar a Belén, e comezamos xa sen máis. Moi ben. Bueno, ides disculpar que non quite a máscara, excepto que non me escoitedes, non me entendades nada, procurarei ser clara, porque nas poucas actividades que poidemos desenvolver o pasado ano estiven perseguindo os músicos para que non quitaran a máscara. Agora non quero aparecer en unha foto quitando a máscara primeira, non perdería toda a autoridade e non podo. Moitas grazas polo convite ao Consello da Cultura, ao compañeiro Campos, co que xa levo unhas cantas batallas culturais. Un placer estar con el, pero tamén estar, aínda que non está na mesa, con Carlos Amoedo, unha persoa coa que coincidín nos anos universitarios e doutorais, aínda que non moito, pero tiven a fortuna de coñecer máis a fondo despois, cando xa estaba eu retirada daqueles mundos universitarios e de todo o que tiña que ver co dereito. Agradezolle moito o convite, un placer para min estar aquí. Quero dicilo tamén públicamente, sen demérito das moitas cualidades que ten Xavier, que Carlos Amoedo é unha das persoas que considero máis lúcidas que temos neste país, aparte dun gran coñecedor do dereito e do dereito administrativo en particular. Vaya por diante isto que non podía faltar. Eu estudei Dereito, como acabo de referir. Eu especialiceime no ámbito do dereito administrativo, da protección do patrimonio histórico, fixe unha tese sobre o Camiño de Santiago na Universidade de Santiago e dei clases de Dereito Administrativo despois na Universidade da Coruña. Logo de 7 anos deixei o ámbito universitario, se ben continuei de alguma maneira vinculada á universidade, pero xa con outro cariz, moito menos especializado,
Bueno, teño que todo isto é para xustificar que non estou a última de todas as novidades legislativas, nen o meu coñecemento é tan exhaustivo, ni sequera nas cousas que me afectan directamente no día a día do traballo, porque as asientes culturais, pois, desgraciadamente, ás veces temos que estar en todo, facendo todo, presentes en toda a cadea de valor, e queda pouco para todo o demais, non? Cando eu daba clases, era nunha escola universitaria de relacións laborais, ali había moita xente, había xente nova, pero tamén había moitos e moitas funcionarias que xente maior, porque eu comecei a dar clase pois nada máis rematar os estudos, xente maior que pois, estaba estudiando para promocionar probablemente nas escalas e corpos da administración. Cando eu chegaba cos meus coñecementos teóricos recén saída da facultade, aquelo das comisións de servizo, acto administrativo, a recurribilidade dos actos separables, e, se cousas que xa nin me acordo, eu mesma de que ia, aquelas persoas sempre dicían non é así. Eu terqueaba con elas e dicía, sí, claro que é así, porque sí que era así, era teoría, non? Pero, claro, na práctica a administración ia por outras vías que nada tiñan que ver, ás veces tiraban as máis das veces pola vía do medio, e eu tiña a sensación de que estaba ali explicando ciencia ficción. Claro, coa diferencia de que a ciencia ficción ás veces adianta o que finalmente sucede no futuro. Pero esta ciencia ficción que eu explicaba era unha ciencia ficción que cada vez estaba máis afastada do que era a realidade e do que nunca chegaría a ser realidade. Cando pasei a xestión cultural, pois xa directamente puiden comprobar nas miñas carnes o que acontecía, non? E o distante que estaba toda a teoría que eu aprendera do que vivía na práctica. Pois con estes vimbios agora voume centrar nunha serie de cousas que, dende a miña experiencia, nos aspectos que eu a miúdo reflexiono soa, porque é certo que tampouco hai moita xente ás veces ou foros nos que reflexionar, pero son cousas que me preocupan, non? Vou polemizar probablemente en algunhas cuestións, xa para comezar co título da mesa, na que me atopo de músicas ao vivo, porque no ámbito no que... Artes, perdón, eu xa tomei polo asunto particular. No ámbito no que eu me movo, no da música, especificamente da música clásica, e dentro desta na música antiga, este ámbito máis que ao vivo está en estado de hibernación. Non podo falar neste momento, en particular en Galiza, as programacións de todas as administracións nos últimos 15 anos, que podo poñer así, que teño máis ou menos perspectiva, volvéronse prácticamente testimoniais. Por outra banda, a pandemia está fomentando outro tipo de artes menos ao vivo, menos presenciais, que se están primando en todas as convocatorias. Entón, xa falar de músicas ao vivo pareceme un pouco ousado. En segundo lugar, o título da xornada, non? O famoso dereito contra a cultura, era o cultura contra dereito. En fin, esa contraposición, claro, non sei quen puxo o título, estando Carlos e Xavier polo medio, podo imaginar que, non? Foi igual, daría igual, calquera dos dous, porque, claro, meter o concepto contra a cultura, non? Como movimento de reacción contra os valores establecidos sociais e culturais dun determinado ámbito ou sociedade, pois podo intuir por onde van os tiros, non? Como un afán por remarcar esa contraposición entre dereito e cultura. E, ademais, porque xa houve discusión tamén sobre o cartaz, ahora non o vemos, pero que se era poliño, que se era un paxaro, parece como que está metido, eso eu non o vi, no seu momento logo me explicaron, nunha gaiola, que é a gaiola do dereito, non? Entón, o dereito como algo opresor, a cultura como algo liberador, pero claro, resulta que os dous conceptos deben camiñar parellos, non? Ademais, os dous poden ser igualmente opresores ou liberadores segundo o uso que fagamos deles, como xa vimos hoxe ao longo do día. É aí onde comezan os problemas, non? Dos que estamos precisamente falando. Pero, na miña opinión, dereito
o dereito administrativo en particular, que co que lidiamos en grande medida nós, como xestoras culturais, con ese carácter garantista que ten, pois é o que debe termar de nós, as persoas que nos desenvolvemos nestas procelosas augas, por outro lado, que son as da cultura. Para iso estamos aquí, claro, para denunciar, reflexionar conxuntamente e buscar solucións, busca de solucións, porque se pasamos toda a vida reflexionando tampouco faremos nada. E isto quero dicilo que sempre botei en falla, levo dicindo moitos anos, pero a mí tampouco se me fai moito caso en xeral. Agora é a oportunidade que teño de dicilo públicamente, que boto en falta esa reflexión, pero unha reflexión teórica de calado, non unha reflexión calquera, cun mínimo de rigor científico, que aporte legitimidade que ás veces non temos de cara á sociedade ao sector da cultura, desde o coñecemento e desde a investigación. Eu non creo que sexa o momento de seguir tirando a base de impresións, sentimentos, pulsións varias, individualidades, indefinicións, que ao final o que fan é debilitar ainda máis o músculo, que xa é pouco, do dereito á cultura. E eu avanzo que o meu discurso está moi afastado de calquera pouso postestructuralista. Entón, para min fai falla un análise dende a racionalidade e cun mínimo de fundamento xurídico. Vexo con preocupación, como xa denunciaron autores como Lluís Bonet, que é alarmante a desorientación, descoordinación e falta de visión estratégica dos e das asentes do sector cultural. O sistema, creo que quedou claro, dunha maneira ou outra ao longo do día de hoxe, tal e como está montado, definitivamente non funciona. Por múltiples razóns que se foron debullando e moitas máis que quedaron no tinteiro. Presenta tantas eivas e disfuncións que fai dubidar da eficacia do mesmo, da súa credibilidade e da súa conveniencia. Pero o problema non é o dereito, senón, por un lado, as prácticas que se podan xerar en materia de cultura, da excesiva burocratización, que en moitas ocasións nos deixan en moi mala posición as persoas que pretendemos traballar e vivir disto que se chama cultura. E, por outra banda, claro, se o dereito non serve ou non se acomoda, haberá que cambiálo. O problema é como, e aí penso que un pouco quedou esta xornada, que algo haberá que cambiar para que a cousa funcione. Dereito contra a cultura definitivamente non, o dereito debe ser o noso grande aliado e por iso debemos coñecelo a fondo. Sobre todo porque temos a miúdo que lidiar con moitas cousas en contra. Unha clase funcionarial a que non quero demonizar, pero que ás veces é pouco sensible coa nosa causa, pero por unha razón, porque ela mesma vese atada de pés e mans. Por un lado, entre as intervencións, que, como vimos hoxe, tamén teñen as súas razóns para actuar así. E, por outro lado, por uns políticos, que tamén están aí, hoxe se mencionaron case a conto do audiovisual, pero pouco máis, uns políticos que entenden a cultura, na miña opinión, ás veces como criptomoneda para facer os seus pagos e recompensas. Temos que lidar, ademais, cuns tempos procedimentais que para nada casan coa realidade, xa se viu tamén coa audiovisual, coa realidade da cultura. Cunhas condicións que nos veñen impostas no sentido de neniña, ou o colles ou deixa sitio porque mira a cola que hai detrás. En esa situación, pois, unha ten que vivir e ás veces colle o que non debe, e logo arrepíntese e logo métese nun auténtico berenxenal. Isto, a fin, redunda en comportamentos arbitrarios e nunha grande inseguridade xurídica que fai moi tortuoso o traballo. E no fondo disto hai unha cuestión dogmática que tampouco hai que perder de vista. Falamos con moita alegría da cultura como dereito. Non con moita alegría no sentido de que non debamos falar, porque é un dereito recollido na Constitución. Pero, desgraciadamente, o artigo 44, e en palabras de Carlos Amoedo, se non son del, seguro que as tomou dunha persoa autorizada, este dereito ven caracterizado por unha debilidade conxénita. Se o comparamos con outros, incluso da súa mesma xeración, recollidos na Constitución, e isto creo que tamén o mencionou hoxe Marcos. Como dereitos de carácter prestacional, nos que o seu exercicio reclama necesariamente unha prestación por parte dos poderes públicos. O seu cumprimento está, polo tanto,
en mans case de criterios de oportunidade política. Se cumpre se o político pon os medios para que eso se cumpla. Se fosen medidas que non implicasen cartos, non habría problema. Se cumplirían, quedaría moi bonito no papel, na firma e na foto que sai no xornal, pero a cultura sen cartos, pois sabemos que papel mollado e os cartos se reparten como se reparten. Por tanto, partindo de dereitos sen masa muscular, de pouca vontade política, política cultural como criptomoeda, deberíamos pensar, polo menos, en armarnos, como dicía Ania, armarnos todos e todas xurídicamente, porque vai ser a nosa única opción, non? De ver as fórmulas xurídicas que nos permitan sair desta situación. E xa entrando en cuestións prácticas, para non pasarme moito do tempo, unha primeira reflexión sobre a orientación nos case, podo dicir que 20 anos que levo metida nesta cousa da xestión cultural, a orientación que tomou o funcionamento do que sería o tráfico xurídico no sector económico e productivo da cultura. Eu aprecio que, dende que comecei, a actividade administrativa neste campo está totalmente externalizada. E antes non era así, ou polo menos non era tan así. É dicir, a contratación administrativa a cada ámbito que hai anos asumía a propia administración. Falo ou estou pensando en deseños de programas, en organización de festivais, algunhas cousas que aínda facía, limitábase a contratar os servizos que pola súa natureza se deben externalizar. A administración non vai poñer as luces, contrata unha empresa que as pon, pero que era o terreno das ideas, o que era pensar, que tipo de festival queremos, como queremos, eso eu coñecino dentro da propia administración. Pero agora a cousa mudou. E algo importantísimo que temos que ter en conta, que ao mellor hoxe non quedou tan claro, pero a administración agora tende a contratar os proxectos no seu conxunto, pero é que temos que verlo así. Non é a administración a que diga quero tal proxecto, que somos nós as asientes que imos á administración cos proxectos, porque a administración xa, non sei se por colapso interno ou porque xa non se para a pensar que proxectos, non planifica, non pensa, están a outras cousas. Entón, nós somos as persoas que levamos os proxectos, levamos unha idea traballada, moitas veces traballada hasta un extremo que xa deberían, como os arquitectos, pagarnos o proxecto que levamos. Pero, imos coa idea e que facemos? Aquí empezan os problemas e as disfuncións, porque ese traballo que se move no ámbito das ideas, da creatividade, da elaboración dun concepto, un concepto que sae da nosa cabeza e non sae doutra, claro, é noso, e, ademais, ás veces vai parello a toda unha serie de servicios necesarios para realizar esa idea, porque son inseparables da idea mesma. Se se contratan por separados, pois a mellor a propia idea queda ou desvirtuada ou incluso se aumenta moitísimo máis o custe do produto que nos pensamos na nosa cabeza. Entón, como sacar a concurso a contratación deses servizos? Se falou moito disto. Como externalizar un proxecto complexo, como a organización dun ciclo, dun festival, dun proxecto, onde hai unha parte que se move nese ámbito das ideas, do coñecemento. As ideas, por outro lado, hai que ter en conta que, segundo teño entendido, senón que me corrixan as persoas que saben máis, non forman parte do que é a contratación artística, están, polo menos non en festivais, si en exposicións, non son experta no tema, pero que hasta eso quedaría fora dun contrato por exclusividade, porque non entraría dentro da figura. Que facemos? Porque aquí comezan todos os medos e paranoias das intervencións, da asesoría xurídica, as nosas, porque non sabemos que vai pasar co noso proxecto, incluso se imos perder o proxecto ou o van a dar a outro, porque o único que non está baixo sospeita na administración é a contratación aberta. Por lo menos a día de hoxe, eso non sei como se practica, non sei cal é o nivel de contratación en cultura aberta, pero polo menos non está baixo sospeita. Estupendo, a idea era miña, agora sae a concurso e a leva o mellor postor.
como solución non parece demasiado boa. Negociados con publicidade non, porque non sei por qué, pero poucos. Negociados sen publicidade ou por exclusividade ou este tipo de tal, malo, malísimo. Aí, eso xa nin tocalo. Entón, cando vamos á administración co noso proxecto, co noso dossier, a resposta vai pola liña de subvencións. Ben, ou como moito, a ver se provocamos a firma dun convenio. Bueno, pois tanto unha solución como a outra son bastante pouco satisfactorias. E ora digo por qué. Non porque sexan malas en sí, son mecanismos de fomento legais, legalmente establecidos e perfectamente aplicables. Pero eu parto da base, son axente cultural, que quero vivir da cultura, que quero ser unha profesional, teño unha empresa, eu non teño unha asociación cultural. Ou non aspiro a tela, acabarei téndoa, porque ao final somos ONGs ou algo así, entón nos vai sair moito mellor a nivel fiscal e a todos os niveis, pero, claro, eu pretendo vivir, pois, a miña, no meu caso, unha SL, non? Bueno, tanto as liñas de subvención como a firma dun convenio pensados para empresas que, por definición, teñen ánimo de lucro, aínda que, ollo, penso que as empresas que traballamos en cultura lucro non temos. O que temos, porque traballamos a beneficio cero. Se cubrimos gastos, se pagamos o teléfono e a oficina, ás veces nos damos cun canto nos dentes. Entón, beneficio, ánimo de lucro non sei hasta que punto. Cubrimos gastos. Entón, estamos operando cunhas empresas que queren pagar os gastos que lle ocasiona ese servizo que están ofrecendo á administración. Resulta que nos ofrecen como solución un convenio e unha subvención, no caso da subvención, que ademais non cubriría todo o volume do que suporía o custe do proxecto, e son fórmulas administrativas que ás veces nin a calzador, porque no momento en que eu non podo ter, dicir, todo o que entra na empresa sae, dicir, todas as facturas que tal, teño que demostrar que como entraron, saíron, bueno, señores, e a miña nómina quen a pagou, porque estiven aquí traballando moitos meses. Ese tipo de incoherencias, claro, non se poden solventar a base de convenios e subvencións. E aí empezan as trampas, ás veces non fomentadas, pero como solucións que aporta a propia administración. E todos sabemos de que estamos falando. Eu non sei se devo falar máis, pero que é práctica diaria. E isto non funciona así. Entón, isto crea unha desconfianza das intervencións, nos vemos situacións dunha tremenda inseguridade xurídica e, bueno, como di Bonet, a administración a miúdo está máis centrada en evitar algún tramposo que os hai, que, bueno, sen ter en conta o enorme desperdicio que ás veces eso implica, non, de controlar a un tramposo, e está máis ocupada deso que de evitar uns procedementos administrativos pouco eficientes e que tampouco evitan a fraude, desgraciadamente. E, bueno, as grandes bolsas de fraude creo que tampouco están precisamente no ámbito da cultura. Entón, creo que a respecto das subvencións, pois se acude a elas de maneira abusiva, porque, bueno, sabemos que a legislación contractual tampouco nos resolve a vida. Entón, canalizar toda a actividade empresarial en materia de cultura a través de subvencións, sendo esta unha actividade de fomento, porque realmente o que pretende a administración é fomentar por parte dos particulares que dirixan as súas actividades ao cumprimento de fins de interese xeral, bueno, eso puntualmente pode suceder, pero as empresas en cultura non estamos en condicións de cumprir eses fins de interese cultural por norma. Temos que cumprir tamén os nosos e solucionar as nosas vidas. Entón, bueno, para entidades de base asociativa ou fundacións ou entidades non lucrativas pode funcionar, pero para encauzar actividades empresariais como norma non. Sobre todo as empresas que non nos dedicamos á organización de grandes eventos e espectáculos, porque eso merecería outro debate aparte, non? Senón que o que procuramos, penso, é facer
cultura e, bueno, no meu caso, en ámbitos xa non minoritarios, senón minorizados, nos que, ademais, non obtemos unha rendibilidade económica dos nosos proxectos. É inviable obter unha rendibilidade. Nos, como moito, podemos aspirar a ofrecer un servicio e que nos paguen por el, pero pretender sacar unha rendibilidade dun ciclo dos que eu organizo donde nin podes cobrar entradas, nin hai merchandising, bueno, unha serie de impedimentos que fan que non retorne nada, pois eso nos deixa en moi mal lugar. Pero penso que sí, que estamos facendo, aínda que non obteñamos esa rendibilidade económica, estamos contribuindo a facer realidade ese servizo á cultura que debería proporcionar o Estado, e se non o fai el, e acúdanos por algo será, porque deixa de facelo, porque deixa de cumplir unha obriga, pero non la endíganos, pero cunhas condicións e uns límites que nos impiden traballar con normalidade, non? O resultado dos nosos traballos, ás veces, son valores intangibles, non se poden cuantificar económicamente, pero tampouco son por iso despreciables. Entran dentro do dereito á cultura, na miña opinión. Bueno, xa vou... A figura dos convenios sería máis do mesmo, non vou entrar a analizala, pero me gustaría simplemente mencionar dous aspectos máis que penso que son interesantes para futuras reflexións. Unha é un fenómeno que acontece noutros ámbitos. Eu creo que tivo lugar aquí unhas ponencias sobre cultura e sociedade e patrimonio, aquí no Consello da Cultura hai pouco. Ben, pois aí se dixeron cousas moi interesantes que tamén serían de aplicación a nós. Esa descapitalización da cultura e a suposta transversalidade da cultura. A obriga dos poderes públicos de garantir o acceso á cultura do artigo 44, a que todos temos dereito, cada vez se fai menos desde cultura. A cultura xa tiña pouco músculo e agora descapitalizamos. Entón, as competencias de cultura non se exercen no seu conxunto desde cultura, senón que se levan a outros ámbitos, a outras políticas, turismo, bueno, aquí política lingüística, hai outras máis que se me poden ocurrir, que se convirten en programadores tamén con certas cantidades de diñeiro, programacións que non se fan desde cultura, e, polo tanto, contribúen a que, se xa a cousa cultural era feble en sí, como masa muscular, pois se faga todavía máis. Penso que a protección da cultura debe se enfrontar dende a cultura e non dende fora. E hai un fenómeno que ademais definiu moi ben o profesor Amoedo en relación ao patrimonio, pero que se nos aplica a nós tamén, que é o da transversalidade invertida. E a mí isto é algo que me preocupa porque é crecente nas últimas convocatorias. Xa que temos que ir a subvencións e outras medidas de fomento, ainda por riba acontece o seguinte, que a cultura debería ser unha materia transversal, probablemente, estar presente en todas as políticas ou moitas políticas. E na práctica é o contrario, porque é a cultura o albo no que conflúen todas as transversalidades posibles doutras políticas sectoriais. Política de igualdade, de xénero, memoria histórica, posta en valor do patrimonio, atención aos maiores, xuventude, medio ambiente, sostibilidade, desenvolvemento rural. E podemos así ampliar o elenco de políticas que conflúen nas convocatorias ás que nos temos que dar, ademais, satisfacción. Entón, ali onde deberán existir políticas decididas, claro, para eses sectores de actividade, é obvio que sí, para todas estas políticas sectoriais, o que se fai é trasladar a responsabilidade do fomento desas políticas ás pobres empresas e ás xentes que operan en cultura, que xa pouco tiñamos, que ainda por riba os proxectos que levamos á administración que xa encaixan a calzador na convocatoria, ainda encaixan menos e acaban totalmente desfigurados porque non hai maneira. Non hai maneira porque pola súa natureza, ás veces, se se pode, pois se mete unha certa política transversal, pero claro, ás veces metelas todas e perdemos puntos e ao final non nos dan axuda. Bueno, iso é un tema que a min me preocupa porque eu creo nos meus proxectos, e como creo nos meus, creo que todos os que presentamos un proxecto onde hai moito de vocacional, onde hai moito traballo oculto, onde hai moita paixón posta niso,
facémolo porque creemos que son proxectos e son elementos transformadores da sociedade, que é do que se trata en cultura, non de espectáculo, non de evento, non de pasalo ben. Penso que fundamentalmente se trata de estar ao servizo da prosperidade e da sostibilidade dun país. E creo que merecen esos proxectos ser impulsados desde as competencias de cultura, sen máis disfraz, sen agardar, por un lado, ninguna rendibilidade económica que non chega e tampouco que cumpran outros fins sociais igualmente lícitos, pero que nos lastran demasiado ás veces ata afogarnos. E xa, pois nada, alegato final, a tendencia a pensar que a solución aos nosos problemas está na aprobación de novas normas e xa remato con isto. Se falou hoxe do Estatuto do Artista, se falou, bueno, non se falou, pero podo mencionar eu, a Lei de Dereitos Culturais de Navarra. Ás veces pensamos que a aprobación de novas normas vai ser a panacea. Ás veces as normas que existen xa chegan, se se cumplen e se levan ao extremo. Bueno, hai moitas maneiras de exprimir as normas para que sexan efectivas. Entón, ás veces que nos aproben novas normas sirve para o político de turno porque fai a foto, demostra que negociou co sector, se fai a foto co sector e todos quedaron contentos e logo cando chegamos de papel mollado porque, bueno, o problema do dereito á cultura é que como un dereito de natureza prestacional, por moita lei que debulle ata o infinito en que consiste ese dereito, se non me establece mecanismos para que o faga efectivo, para que o reclame, pois non sei de que queda bonito, un reforzo legislativo máis, vale, un recordatorio ao legislador e aos poderes, a práctica judicial e todo o que debe informar, ben, pero non sei se vai servir para moito. E despois, cando reclamamos dereitos, temos que ter moito ollo, pero moito, moito, e non perder de vista, falo agora, pois, eso, do estatuto, dos convenios colectivos para o sector, do estatuto do artista. Temos que ter moi claro unha cousa. Son dereitos fundamentais, e ademais eso sí que gozan de protección, de auténtica protección no texto constitucional, e temos que loitar e pelexar por eles. Pero temos que ter moi clara unha cousa, que quede claro quen é o patrón e quen é o empregado no noso sector. Porque, bueno, eso vai implicar se se aproba un estatuto, vai a implicar para nós unhas obrigas moi serias que hai que respetar. Entón, estas medidas, como explicaría ben? Se as administracións públicas non promoven as condicións que fagan efectivo un normal funcionamento do mercado, como lle queramos chamar, en materia de cultura, se nos sigue dende a administración, dende o estamento político que ao final quen decide onde van os cartos, se nos sigue obrigando a traballar en condicións leoninas, de absoluta precariedade, xa podemos aprobar todas as normas que queiramos, pero que non imos estar en condicións de cumplilas. E xa está pasando con normas que foron moi saudadas por público e crítica e que despois os primeiros en incumplidas son os axentes, porque non poden, porque cos prezos que se manexan no mercado, pois está moi fastidiado facer frente a todas esas obrigas. E cuidado co tema das unanimidades, porque creo que moitas leis neste país, aquí falo agora de Galicia, se aprobaron por unanimidade como a Lei dos Camiños de Santiago no seu día, e que pasou con ela 16 ou 20, non sei cantos anos despois. Non pasou nada. Entón, as unanimidades na aprobación dos textos legislativos non nos garante nada. Bueno, pois xa farei demasiado, xa me explayei. Moitas grazas. Moitas gracias a ti, Belén, pola túa exposición. Pasamos directamente a Emi e despois daremos paso a preguntas e a debate. Moi ben, pois boa tarde e moitas grazas polo convite. Como dixo antes Xavier, e a pesar do interese da xornada, que non puiden participar máis que nas primeiras horas e nas últimas, e ao igual que eu, pasa con máis compañeiras do sector que hoxe están na feira de teatro. Falaba con elas no xantar que necesitamos xornadas como estas
máis porque, e vou a intentar ser o máis corta posible porque me apetece moito, decía antes a Carlos que non participei nos debates anteriores, pero que sí que hai cousas que creo que foron quedando durante a xornada e que creo que igual é este o momento. Para ser o máis concisa posible, eu aplaudo e creo no procedimento como garantía. Xa se dixo ao longo do día. Creo que dende as empresas do sector un procedimento claro e un coñecemento del facilita e permite o desenvolvemento da nosa función. Creo que os principais problemas aos que nos enfrontamos no noso día a día teñen que ver con esa falta de desenvolvemento dun procedimento claro, con esa falta de coñecemento do dereito dende o sector e do sector dende o dereito. Creo que cando non nos coñecemos o diálogo é complicado e que, polo tanto, como decían antes as abogadas, a mediación é inevitable. Porque, decía antes Dolores, igual mudar as normas se nos fai un pouco grande nesta primeira xornada, pero vamos a tocar terra, vamos ao que estamos vivindo e sobre o que podemos actuar de forma, eu creo que tamén, como decías ti antes, Dolores, non moi complicada. Cando falamos de dereito á cultura, vou a empezar por unha cuestión que ti nomeabas no audiovisual, non é de recibo que estemos falando de dereito á cultura cando a cultura, como todas a entendemos, e concretamente hoxe a das artes en vivo que estamos aquí nesta mesa, non forme parte dos currículums educativos de ensino. É dicir, que unha nena ou un neno dende os 0 ata os 16 anos poida pasar polo ensino obrigatorio sin ter ningún tipo de contacto coas artes ao vivo, ou se o ten, vai a depender do profesor ou profesora que o acompañe en cada momento, posto que nos currículums do ensino obrigatorio as artes escénicas, por exemplo, están totalmente desaparecidas en este momento. Cuestións como estas fan que ese dereito constitucional non este garantido. Polo tanto, temos unha norma e temos un incumprimento dunha norma por outra norma que a está contradecindo. Cando falábamos ao longo, e falabades ao longo da xornada de plans estratégicos, pareceme tamén fundamental. E os plans estratégicos teñen que ir desenvoltos por persoas, e esas persoas teñen que formar parte de todos os niveis da administración. Hoxe en día, non creo que sexa algo que se dé dende os últimos anos, nin 2 anos, hai moitos niveis das administracións, local, provincial, autonómica, no que non existen áreas de cultura ou donde existen están compartidas con outras áreas e moitas veces minorizado, polo tanto, a atención que a cultura se pode prestar dende eses espazos, posto que esas persoas teñen a disponibilidade, a capacidade, o tempo que a vida lles dá e que non sempre é o que non vou a partir de que non haxa interese cando existen esas persoas, senón que as posibilidades son as que son e cando as responsabilidades son tan compartidas como moitas vemos nos desenvolvementos dos equipos de goberno, pois é imposible que exista a atención e, polo tanto, a presentación e o desenvolvemento dos plans estratégicos que o sector require e que despois sufriremos ou disfrutaremos tamén dende a cidadanía e dende as empresas. Cando falo de concellarías e falo de consellerías e falo de responsables políticas, polo tanto, das áreas, tamén quero falar agora da parte técnica. Un problema que vimos sufrindo e que dende a Asociación de Xestoras Culturais poñemos sempre sobre a mesa, na que confluímos as xestoras do ámbito público e do ámbito privado, é esa reducción de equipos técnicos nas áreas de cultura cando estas existen no ámbito político. A falta de persoal e de referencias de forma permanente, polo tanto, coa súa formación, coñecemento, liñas desenvoltas ao longo do tempo e capacidade, dificulta moitísimo o noso traballo. Por lo tanto, estou poñendo sobre a mesa tamén outro problema que creo que existe marco legal, existe dereito, mas non existe desenvolvemento do mesmo e, polo tanto, persoas. Eu sempre me gusta moito
falar de persoas porque creo que non existe desenvolvemento de ningún tipo, non existe cultura, non existe empresa, non existe capacidade sin pensar que a teñen que desenvolver persoas. Por iso sempre quero facer referencia a elas, vale? Chegando xa a este nivel de implicación, vale, que ten que ver coas técnicas e os técnicas das distintas administracións, chegamos ás diferencias de criterio. Evidentemente, se a existencia destas persoas non se mantén no tempo, non se sostén, e os criterios, a hora de aplicar a norma sobre a que hoxe estamos falando, as diferentes normas, as que fomos mencionando ao longo do día, son evidentes esas diferencias de criterio. E cando nos referimos a diferencias de criterio, e como estamos aquí as empresas para exemplificar, eu podo vos poñer, por exemplo, nos últimos días, en administracións públicas, nas que, para un contrato claramente artístico, dos que todas entendemos, sin o debate que ti antes plantexabas, que recollerei agora como contrato artístico, se piden 3 propostas. Entón, cando intentas explicar que non há lugar, que non ten sentido, que o que me estás pedindo é exactamente esta compañía e esta obra, como queres que che presente 3 propostas, se esta compañía, esta obra e esta exclusividade impide o que me estás plantexando, é que a interventora, a persoa que estáme plantexando que isto seña así. Estas diferencias de criterio non son unha anécdota. Se foran unha anécdota, resolveríamolas, gastaríamos o tempo necesario para facelo e resolveríamolo. Que sucede cando, como decía Ania, deberíamos ir a reclamar e a decir isto non pode ser, sei no que non pode ser, e estás que os importes, os tempos, as premuras non nos lo permiten. Non por non saber que ese é o camiño, sino porque os tempos son os que nos los permiten e os cachés, os importes cos que traballamos son os que son. En contraposición a isto, atopámonos con, en moitos momentos, traballar en proxectos que superan os contratos menores e sin contrato, en moitísimas ocasións. A premura leva a ese tipo de situacións e a ese tipo de diferencias de criterio. Non é a norma, é a aplicación da norma, polo tanto. Unha vez máis, e como estamos non agravios, senón solucións, creo que só as solucións pasan polo coñecemento, vale? Unha vez máis, e por espazos como este. Hoxe xurdiu ao longo da xornada tamén outra cuestión que tiña que ver co fortalecemento do sector. Eu formo parte, como decía antes Xavier, de unha cooperativa de traballo asociado. Somos 6 socias en este momento, botamos a andar a cooperativa no ano 2012 e as cooperativas de traballo asociado desenvolvemos o noso traballo en moitos ámbitos e un deles é a cultura. Dentro da sectorial de cultura de Espazo COP, como decía Xavier, da que neste momento son eu a portavoz, danse casuísticas ben diferentes, pero unha delas, nas que casi moitas veces atopamos puntos en común cando poñemos en común a situación do noso día a día, ten que ver co descoñecemento da fórmula. A fórmula de cooperativa de traballo asociado, moitas veces, cando nos diriximos á administración, pensan que nos estamos dirixindo como asociación. Pero sodes unha asociación? Non, tampouco somos unha cooperativa agraria, somos unha cooperativa de traballo asociado dentro do sector cultural. Ben, pois hai liñas de subvencións nas que, nomeaba antes Belén, nas que o traballo que desenvolvemos as propias socias das cooperativas ou unha autónoma, por exemplo, non podemos meter como gasto o noso salario. Non se entende como gasto. Cando as cooperativas de traballo asociado, a súa función é fornecer os nosos propios salarios, vale? Para entenderlo así
en palabras así rapidiñas. Ben, pois isto é unha explicación constante. Cada vez que decimos cooperativa, Urdime Sociedade Cooperativa Galega, sodes unha asociación, sodes... Ben, este descoñecemento, polo tanto, é un descoñecemento mutuo, vale? Que eu son das primeiras que digo que ao sector lle falta moita formación e moito coñecemento, pero tamén a administración moito de nós, vale? Das fórmulas coas que nós traballamos. Nomeei este exemplo tamén porque ao longo do día falamos en moitos momentos, en moitas das mesas, das diferentes liñas de subvencións, e nesas liñas de subvencións non responden á realidade do sector, moitas veces creo que por descoñecemento do sector, vale? E que aí necesitamos esa posta en común. E, sobre todo, refírome, e volvo un pouco á liña inicial, o descoñecemento probablemente non este tanto nas programadoras, nas técnicas, nas responsables de cultura, nas que hoxe están na feira de teatro, que nos coñecen porque xa estamos en diálogo constante. Pero como se traslada desas persoas as responsables da aplicación da norma, é dicir, as intervencións, as secretarías, das administracións, aí é onde nos falla esa parte de comunicación e de coñecemento. Vale. Outra parte da norma que existe e que, polo tanto, a falla de cumprimento é únicamente falla de cumprimento, pero que sobre as empresas é moi gravosa, son os prazos dos pagos. Os prazos dos pagos dos contratos, das contratacións, das subvencións, son un lastre para as empresas do sector. Como dixestes durante o día, somos microempresas, cando non empresas individuais, formadas por unha única persoa. Por tanto, a nosa capacidade financiera é mínima, a nosa capacidade de acudir a fórmulas de financiación é pequena. Polo tanto, responder con rapidez, con axilidade das intervencións públicas a eses servizos prestados, a eses traballos feitos, é algo que necesitamos. É dicir, sin ese cumprimento, o sector non sobrevive. Vímolo, falando de sobrevivir o sector, fai un ano, dende o mes de marzo ao mes de maio, con todos eses videoconferencias, encontros online, eu en moitos deses encontros lles dixen a moitas responsables de cultura: cando chegue o momento, no sector non vai quedar ninguén. O fundamental no sector é manter o traballo do sector, manter que ese sector poida seguir existindo. Estamos en unha situación de a enésima crise, non? Ben, en esta situación de enésima crise, dificultar a supervivencia do sector é un grado de irresponsabilidade política, dende a administración, creo que non asumible. Polo tanto, soster e manter que as persoas que de xeito, agora vou falar do xeito profesional, aínda que, como decía Xavier, a parte activista aí está, pero hoxe estou aquí como profesional. E, polo tanto, ese cumprimento de compromisos, de prazos, de responsabilidade de cara ao sector profesional, debe ser algo que non podemos mirar para outro lado, porque se realmente creemos na cultura, debemos creer nas súas e nos seus profesionais. Polo tanto, cando falamos de cachés, de precios, de convenios e de como está o mercado e como está o sector, e aí creo que debemos entre todas tamén igual facer un mea culpa, creo que non é momento para ese tipo de cousas e de axustes. Levo defendendo na feira tamén durante toda a semana. Creo que é momento de aplicación, sin lugar a dúbidas, de convenios, de dereitos e de reforzar máis, si cabe, do que xa tiñamos presente, que creo que somos o sector que o temos, pero que é necesario coñecer os dereitos e aplicalos. Para eso os temos, para eso os loitamos e os loitaron tamén as que nos precederon. E vou a ir a un tema que para min é moi importante e que ti non me aches antes e que ten que ver cos contratos artísticos. Todas temos claro o que son os contratos artísticos, por defecto.
Pero eu quero falar dos outros contratos artísticos. Creo que está clarísimo que o que nomeou antes Belén, tal e como ela os puxo, é un contrato artístico. Esta mañán nomeábase na mesa a actuación de Bruce Springsteen ou de alguén así. Ben, non hai ninguna dúbida de que unha actuación de Bruce Springsteen é un contrato artístico. Pois eu non teño ninguna dúbida de que o que Belén nos acaba de narrar, cando desenvolve un proxecto, contextualiza, desenvolve cales son os medios necesarios, busca localizacións, busca programación, adapta a tempos, espacios e necesidades, está desenvolvendo unha idea e, polo tanto, un contrato artístico sen ninguna dúbida. Este é o único punto no que estou de acordo con que igual necesitamos unha adaptación da norma, pero eu non teño ninguna dúbida de que esa norma ten que ser adaptada ou ten que ser negociada ou mediada, porque na nosa realidade, aquí, na galega, é moi complicado que isto vai adiante. É moi difícil, aínda nas mentes que o teñen máis, coas que o temos falado e posto sobre a mesa en máis ocasións, é moi complicado leválo adiante. Por tanto, quero pechar aí porque creo que este é un debate fundamental. E só un apuntamento máis. A baixada dos contratos menores a 15.000 é unha dificultade moi importante para o sector. Unha dificultade fundamental para desenvolver proxectos de pequeno e medio formato, imos de chamar. É dicir, aí esa perda foi algo que igual deixamos pasar sin pensalo moito, pero que deberíamos reflexionar de novo sobre el. E, como toda a mesa na que estou, non vou deixar de nomear o IBE cultural e, se isto é un dereito, o IBE non o reflexa. Moitas gracias. Moitas grazas a Belén, moitas grazas a Emi. Como primeira reflexión, antes de dar paso agora ás preguntas das persoas asistentes aquí e tamén por streaming, creo que nas últimas dúas mesas, nas sectoriais de artes escénicas esta, do visual antes, pareceme que pasamos de alguna maneira desa conceptualización de matrimonio entre dereito e cultura, algo que falábamos na comida, que seguramente é o poliamor entre dereito, cultura e política, porque tamén se introduciu nas últimas mesas tamén o factor político e a parte política como un factor tamén determinante no que ten que ser o avance e a mellora en xeral do conxunto do sistema. Quédome con esa reflexión porque creo que especialmente no caso galego, e era unha cuestión que queríamos regatear un pouco nesta xornada, hai certa tendencia moitas veces a acabar en dinámicas de pim-pam-pum, de memorial de agravios, de volver un pouco sobre o mesmo. E creo que se estas xornadas algo buscaban tamén era conseguir, digamos, que as distintas partes, os distintos axentes do sector cultural en sentido amplo e do conxunto de axentes que se relacionan no ámbito da cultura o fagamos desde unha visión máis corresponsable, máis empática, máis sistémica. E creo que só desde aí poderemos avanzar, polo tanto tamén agradezo, digamos, as reflexións que nese sentido se facían. Sen máis, se algunha persoa das que están nesta sala quere facer algún tipo de pregunta, consideración, pois é o momento. Sergio. Vou a quitar porque xa se me entende pouco normalmente coa máis clara. Pois son o típico que digo que non ten nenhuma pregunta, é máis unha achega, unha reflexión, así que sinto, xa por adiantado, pero sei que me gustou moito, comparto moitas das cosas que dixeron na mesa, e gustoume moito algo que trouxeron tanto Belén como Emi, que é o tema da descapitalización no sector cultural, especialmente no público. É verdade que, a veces falase no sector de precariedade, desculpade, pois como algo casi divino, que sucede porque sí, pero claro, é verdade que, por exemplo, no sector hai tamén unha realidade, un pouco case de lei da selva, a veces, sempre, eu creo que sí que o sector cultural ten unha particularidade que a diferencia de outros sectores, sempre hai alguén disposto a facer o mismo que a ti, pero gratis ou a perdas. Moitas veces esa persoa tampouco sabe que o está facendo a perdas ou, falase moitas veces de desentusiasmo, que compensa moitas veces
esa actividade. Pero, bueno, como empresas, eu diría que o que, por lo menos desde o meu punto de vista, eu tamén son unha cooperativa de traballo asociado, tamén estou nunha delas, interesanos, eu creo que unha cultura, un sector cultural público forte, non? Eu creo que nese sentido hai unha clave tamén que é o das institucións. Desculpade que me estou poñendo nervioso. Estamos na casa. Sí, pero bueno, está me costando. Debe ser que están tan acostumbrados a Zooms e cosas así que ahora de repente falar diante de xente me está dando... Presencial impón agora. Que situación máis rara, bueno, desculpade. Compartíamos moitas veces en conversas, non? O tema de que non existen políticas culturais en Galicia. Eu, bueno, vou a dicir que estou en desacordo. Creo que as políticas culturais en Galicia son un éxito porque o objetivo do baleirado institucional, dende logo, nos últimos anos, é un claro caso de éxito, non? Eu creo, a diferencia de outros lugares, en Galicia apenas hai institucións culturais, hoxe en día case que queden en pé, ou que por lo menos teñan un capital humano, que é o que falabades antes, non? O que estaba intentando enlazar, ou tamén incluso de recursos, nos que se poida traballar, non? Escoitamos ora voces de Cataluña, non? Onde hai institución, o sea, cal foi a última vez que vimos aquí un concurso de dirección, por exemplo, dunha institución cultural que estea baseado nun proxecto amplio, rigoroso e demais, non? A situación de Agadic, que falabades, non? A evolución de Agadic nos últimos anos e demais, non? Eu creo que, desculpade que me estou liando, neste sentido, eu sí que estou un pouco desesperanzado na situación en Galicia polo feito de que cada vez hai menos lugares onde hai unha institución onde se poida traballar, porque, como ben decíades, as institucións son as persoas que están aí, non? Apenas hai equipos, apenas hai proxectos que se poidan consolidar, iso impide planificación, iso impide tamén que despois haya xente que atope solucións, non? Porque vamos falando todo o día de como atopar solucións a retos administrativos e de contratación e demais, pero, bueno, esas solucións son ter xente que poida estar como interlocutor e despois tamén vontade, non? Porque, bueno, creo que había un documento que sacou a Asociación de Xestores fai pouco que, bueno, se hai vontade, pode ser en moitos casos, non? Bueno, desculpade, acabo de facer unha intervención moi liada, non sei se dixen algo interesante e tal, pero, bueno, o que quería era, bueno, parabenizar por traer, digamos, ese reflexión, non? Sobre a descapitalización, sobre todo a nivel de persoal das institucións, e, bueno, a opinión de que ou eso se soluciona, que é bastante complicado, ou senón vai ser moi difícil tamén que se poida normalizar determinadas cuestións que estamos falando hoxe, non? Xa como anécdota, dicir, comparto aquí abertamente, xa que son un pouco friki a veces destas cosas de contratación, entón, cando hai a veces unha rolda de prensa, así dunha cousa que de repente aparece como unha seta e é algo moi chamativo, automáticamente va unha plataforma de contratación, normalmente da Xunta, e ves como hai un contrato adxudicado o día anterior, por cantidades bastante elevadas nestes casos, e onde eu teño unha pequena recompilación de xustificacións polas cales se adxudican ese contrato e a veces hai cosas bastante pintorescas, non? Entón, cando falo desto de vontade, bueno, un exemplo do Congreso Internacional del Turismo, é que me perdo coas cores, pero non sei se hai turismo laranxa, pero, bueno, pode ser. Congreso Internacional de Turismo Laranxa La Toja, que estaba adxudicada, bueno, ao grupo TUSA, La Toja e tal, e a xustificación era que, evidentemente, el Congreso Internacional de Turismo Naranja La Toja solo se podía celebrar en el Hotel La Toja, porque, evidentemente, isto sería un tema de marca, patrocinio e demais, pero, bueno, eran unhas cantidades desorbitadas, non? Entón, vernos anos peleando a veces por solucionar cousiñas por 4 pesos, e despois, bueno, que se te digan que non se pode facer, e despois ves cousas escandalosas no día a día, cada semana, tamén na plataforma de contratación. Desculpade esta reflexión tan mala, pero, bueno, parabéns pola xornada. Grazas a ti, Sergio. Non sei se algunha persoa máis quere facer algunha pregunta, intervención. Sí, Carlos. Pois queredes facer alguna función do que... Era para preguntarvos se a estas alturas da desescalada do 2021, se este sector das artes ao vivo que levou este parón tan grande está notando un resurdimento da actividade de cara ao verán, a campaña de 2021, non? Porque un dos problemas que hai precisamente para contratar actuacións é a incertidume da situación sanitaria que pode haber dentro
dos meses de xuño, xullo e agosto. Entón, non sei moi ben como, se está habendo movimento, se hai petición de ofertas, se está programándose ou non, como se vai a enfocar a resiliencia do sector de cara ao 2021. Isto en particular tamén me pregunto pensando nesa iniciativa, o Xacobeo 21, o fondo de, ou xa non sei se era o Xacobeo 21, o Fondo Cultural de Proxectos Xacobeo non sei que, porque, bueno, foi unha iniciativa novidosa de facer unha especie de contrato, subvención, contrato, está aí no medio está aí no linde, non? Pero que, por así decirlo, caiu como unha chuvia fina no sector que permitiu, de algún xeito, salvar o 2020 e que, bueno, que dá unha certa seguridade de cara ao 2021, por lo menos ter algo co que facturar, non? É que, bueno, perdón, eu aquí sería, non quero parecer desagradecida, porque sí é certo que esa convocatoria do ano pasado e esta, que ainda non se resolveu, penso, sí que aliviou. Se a fórmula é boa, mala ou non, si hai que facer iso, o que botei en falta eu foron axudas directas que procederan da cultura, porque a min chegaron axudas directas como empresa, pero ningunha delas viña da Administración Cultural. Eso por un lado, e por outro lado, que as administracións, o ano pasado non tanto, pero esta lanzáronse a unha convocatoria desorbitada de subvencións que hiperactivizan o sector e que estamos literalmente afogados. Non hai maneira de presentar esas convocatorias porque os prazos son imposibles. Porque non sei cando se, bueno, falando dunha en concreto, non digo de onde, pero que se convoca en, eu que sei, no mes de maio, se resolverá en agosto, setembro. Está executada en setembro. E aí ten que estar executada en outubro, justificada, claro, con esos prazos que planificamos. Se que trapallada, por así decirlo, facemos de programación, porque facer unha cousa seria todos sabemos que leva moito tempo. E bueno, pero é o que hai, claro, non se pode dicir que non. Pois a verdade é que o ano pasado, cando no mes de xuño, se non me equivoco, chegou a convocatoria do Fondo Xacobeo do primeiro, creo que se chamaba Fondo Xacobeo 20, pois foi unha convocatoria moi ben recibida no sector, porque viñamos de estar na casa con expectativas nulas de traballo nese momento, polas incertidumes tamén coas que chegaba o comezo de verán, de en que condicións íbamos a poder desenvolver ou non ningún tipo de actividade e, por lo tanto, digamos que foi unha, ou creo que a primeira convocatoria, son contratos menores, un contrato fai unha proposta e contratan ese servicio. A mí pareceume unha fórmula que se resolveu de forma rápida, áxil e con bastante concurrencia do sector ata onde eu coñecín. Este ano a convocatoria é diferente, hai un prazo pechado, íbanse resolvendo e comezabase a execución o ano pasado e este ano abriuse un período pechado, estáse valorando e agora resolverase nestes días, polo que parece. Ben, é unha fórmula de contratación que se demostrou posible, demandada dentro do sector, unha fórmula de contratación que mantivera certo oxíxeno no sector e que, bueno, creo que en xeral dentro do sector foi ben acollida e a marxe dese fondo, ben, eu creo que o ano pasado foi un ano, dentro do noso punto de vista, polo menos, e falando tamén así con outras cooperativas do ámbito cultural, que coas que teño tamén máis coñecemento directo, un verán de traballo, de bastante traballo. É verdade que foi un verán de moito traballo a última hora, de último momento, non? Que está pasando un pouco este ano tamén, falábamoslo esta mañán na feira, está o mes de xuño aínda sin acabar de contratar porque, bueno, os cambios, os niveis de ocupación permitidos, non, as normas de aplicación de públicos e demais, téñennos en ese ler dogas constante, vale? Pero, ben, eu, como exemplo sobre a mesa, podo dicir que a nosa cooperativa aumenta de número de socias neste ano. É unha cuestión que creo que tamén ten que ver, e nós vímoslo ano pasado, que tamén facemos programación,
na que no 20 moitas profesionais non viron a posibilidade de continuar traballando, pero creo que en algunhas ocasións por falta de coñecemento de como podían facelo. É dicir, se me acollo a estas axudas, podo continuar, si, no, dende as xestorías, asesorías, a información non sempre era todo o boa que debería e, polo tanto, bueno, aí houve, creo que un momento no verán do ano pasado no que moitas creadoras non estiveron no mercado, podendo traballar en ese momento. En algúns casos creo que por un mal asesoramento e en outros, por decisión tamén de que a situación preferiron non facelo. E, como decíamos, un sector moi feble, no que é necesario un coñecemento de xestión importante. Falaba non hai moito con xente da ESAD, da Escola Superior de Arte Dramático. Como sucede en moitos outros sectores, non creo que neso a cultura sea única, nin a formación en escénicas, moitas profesionais saen da ESAD sin ningún tipo de coñecemento do que ten que ver coa xestión e co mundo laboral. Teñen unha capacidade de formación e creatividade absoluta e incontestable, mas esa outra parte falla. E ao noso sector faltalle esa parte, vale? Que é a que un pouco hoxe representamos nos aquí, a xestión. Había outra palabra, Patricia, creo que tiña. Gracias. Sí, yo quería compartir con vosotros, porque desde el despacho llevamos la Asociación de Festivales de Música y, por lo tanto, artes en vivo, y que han sufrido de manera extraordinaria, porque es un tipo de empresa, es un tipo de actividad que no estaba en absoluto subvencionada, no entraba dentro de las políticas. Bueno, cuando está subvencionada, está muy subvencionada, y lo digo aquí, porque cuando hay veces que sí que reciben grandes cantidades, es verdad, pero estamos hablando de casos puntuales. En general, los festivales de música actual no eran subvencionados por INAEM, no eran subvencionados por industrias culturales, porque ya se pensaba, se creía, y era cierto, que tenían un equilibrio en sus cuentas que venía pues, de la restauración, de los patrocinios, de las entradas. Pero lo que sí que nos hemos dado cuenta es que este alejamiento que tenían de las administraciones públicas, porque como iban solos, pues ya no tenían ninguna dependencia de las administraciones públicas, hizo que las administraciones públicas y los gestores, en el caso del Ministerio de Cultura, tuviesen un desconocimiento radical de cuál era la problemática de este tipo de empresas, que al final es muy capilar, está en todo el territorio español, que tiene unas estructuras laborales discontinuas, no solo para los artistas, sino también para el personal, que además tienen unos flujos económicos muy dependientes de unas entradas que se tienen que vender por anticipado, de unas contrataciones que se hacen un año antes, y tienen unos plazos de producción muy peculiares. Es verdad que la pandemia ha azotado a todo el mundo, pero a estas empresas las ha azotado de manera especial porque además han sido bastante, creemos, poco entendidas. Y han aflorado, han aparecido reivindicando algo cuando nunca habían reivindicado nada, ¿no? Entonces, han sufrido mucho el tejido de los técnicos, el tejido, porque además eran técnicos que iban de festival en festival y que iban haciendo la temporada de festival en festival, y han sufrido bastante. Ahora están, y es un poco por lo que contaba Carlos, están reactivándose, se están reactivando, además, bueno, siguiendo el plan de sanidad. Tengo que decir que desde el Ministerio de Cultura y del INAEM se habló con los representantes de las asociaciones de música en vivo, precisamente para trasladarles al Ministerio de Sanidad las necesidades. O sea, que tengo que romper una lanza por el Ministerio de Cultura en este sentido, y por el INAEM y por Adriana Moscoso y Amaya de Miguel, que son las directoras generales, porque sí que han querido escuchar al sector ante esa reivindicación de decir, estamos haciendo eventos al aire libre, nosotros no tenemos esa problemática, además hemos hecho la iniciativa del concierto de Love of Lesbian para acreditar que un espacio de este tipo, con unas medidas de seguridad, no es un espacio supercontagiador, ya no podemos hacer nada más. O sea, nosotros estamos dando los argumentos, y en este sentido el Ministerio sí que escuchó y lo llevó a Sanidad, y parece que se ha reflejado de alguna manera en las recomendaciones que se publicaron en el BOE.
Entonces, en general sí que se está reactivando la actividad, pero a aquellos que tienen unos plazos de producción muy largos, les es imposible recuperarse para el 2021, ya llevan 2 años. Entonces, una de las reivindicaciones es cómo aguantan con unas estructuras mínimas hasta el 2022, ¿no? Pero bueno, sí que se está reactivando de alguna manera. Sí, vamos a ver, son as 8 da tarde, entón tamén lle fa unha consulta aquí a Loli, non sei se temos... Belén quería facer un comentario, creo que Ania, e pecharíamos, se estamos a tempo, sí? No, é simplemente unha cousa que mencionaches, non quería quedar eu aquí de persoa non defensora dos dereitos laborais dos traballadores e das traballadoras, e menos no ámbito que me toca, que na cultura, non? En absoluto. Simplemente quero dicir que probablemente ese sea un problema do ámbito no que eu traballo, que é un ámbito moi precarizado, donde as administracións están dispostas a pagar uns prezos ridículos. Culpa nosa, bueno, eso merecería outro análise. O caso é que estamos nunha situación que se nos impoñen unhas medidas legais que non podemos cumprir, se non promovemos as condicións que permitan, económicas, que ao final se trata diso, que nos permitan desenvolvernos nun marco normalizado tamén a nivel laboral, pechamos o chiringuito mañá, metidos na cadea, claro, porque non podemos facer fronte. Entón, bueno, decir, esas cousas sí hai que reclamar, pero ollo, hai que reclamar para ello tamén a que as condicións melloren para... Porque, ao fin e ao cabo, é responsabilidade nosa como empresarios, non da administración. Se fose a administración que nos contrata, pasáballe o morto, pero xa, mañá. Claro, pero non é a administración quen contrata, que é outra movida. Quen debería contratar os artistas, en fin, de quen é a responsabilidade. Pero, bueno, tal e como están as cousas, a responsabilidade sería nosa. E temos que ter claro que temos que poder cumplir esas normas, non? É un debate que non hai que perder de vista, simplemente aclaralo. Por suposto. Moi ben. Ania, entón, e rematamos. Sí, un pequeno apunte. Moitas gracias polas exposicións, estiveron maravillosas, é un placer rematar así. Belén, que dicías do tema do ánimo de lucro, bueno, dá para outro debate, pero justamente hai unhas semanas traballábamos na posibilidade de sociedades mercantís en ánimo de lucro, que é algo que se empeza, non é que este xa novo, pero se admite, digamos, houbo certa discusión sobre se podían inscribirse, non, se unha sociedade de capital pode eminentemente está creada con ánimo de lucro no sentido de repartir beneficios, non de obter un balance positivo. Cando hai un interés xeral ou unha utilidade pública, hai certa discusión. É verdad que é unha discusión que ven da constitución de sociedades de capital no ámbito da administración, pero, bueno, que se pode... Nese ámbito da innovación e do pensamento xurídico. E non quería deixar de apuntar respecto do fondo de adquisición Fondo Xacobeo 21, que tivemos tamén a oportunidade de revisar varias persoas para facer algunhas achegas, non? E que é o tema da... Quero dicir un pouco co que comentaba Sergio, que comentabas antes, que compartimos esa ficción de bucear polo portal de contratación pública. Claro, non olvidemos en que contexto estamos. O sea, hai unha entidade mercantil, sociedade SA pública que xestiona os fondos do Xacobeo, que habería que ver que informe de viabilidade, quero dicir, de sostenibilidade ten respecto da súa incidencia no mercado cultural privado, falo puramente de iniciativa mercantil en Galicia, e que non sei que medida de rescate poida ser obter o tremendo monopolio que teñen sobre a xestión e o mercado, a iniciativa económica pública en cultura, e para min hai certo grau de precarización en lanzar unha licitación que sí salva no momento, pero que iguala, é dicir, todo é ou 6.000 ou 15.000 euros, a propiedade intelectual desas obras pasa per sempre a administración pública, e en que condicións se dan eses contratos, non? Por exemplo, a lingua galega, o sea, os proxectos eran para a activación tamén da lingua galega, a lingua galega non era un criterio prioritario, cambiouse a través das achegas que se fixeron para estes fondos, entón, claro que é unha medida salvadora, entre comiñas, dun momento de dificultade, pero que non pode suplir a unha política seria de replanificación e a un estudio que creo que nos fai falta aquí en Galicia do tema da competencia, da incidencia no mercado da iniciativa económica pública en cultura,
que parece que sendo un músculo tan feble non podemos olvidar que temos non sei que clase de cousa orgánica pode ser, pero este monstro do Xacobeo enriba de nós, non? Só quería apuntar iso. Gracias. E sí, únicamente que como as organizacións sin ánimo de lucro, dentro das cooperativas de traballo, xa existen en este momento varias cooperativas de traballo sin ánimo de lucro e son fórmulas perfectamente válidas, por suposto, empresariais. Moi ben, imos, sí, nada, imos, bueno, en primeiro lugar, pechar e agradecerlle tanto a Belén como a Emi, pidemos tamén un aplauso para eles polas súas intervencións, en primeiro lugar. E como esta tamén é a última actividade desta xornada, eu gustaríame tamén, cando menos, pois non sei, pasarlle a palabra a Loli Vilavedra por parte do Consello da Cultura Galega e a Carlos tamén se quere por la Cátedra de Dereito Local para, por si tamén queredes transmitir unha última mensaxe. Carlos, tú queres intervir? Eu xa desde aquí para, manter así todas estas cousas das distancias. Grazas a que os meus compañeiros me ceden a palabra, agradecer a todas as persoas que participaron dende aquí, tamén as que nos están seguindo ou nos foron seguindo puntualmente ao longo do día en remoto. Se me permitides, un agradecemento especial ás persoas que fixestes o esforzo de vir desde fora de Galicia, polas circunstancias todas. Eu creo que este é un primeiro paso nun camiño que nos tiñamos claro que queremos recorrer. Creo que agora visualizaremos millor como poden ser sucesivas entregas disto, non lle vou chamar ciclo, pero digamos desta liña de traballo do Consello da Cultura Galega, que serían seguramente formatos máis centrados en cuestións concretas, pero eu quería rematar tamén, efectivamente, no nome da institución, facendo un pouco unha apelación aos sectores implicados, no sentido de que vos dirixades a nós, de alguma maneira, para poñernos deberes. Creo que, ademais, é a dinámica lóxica, é dicir, de abaixo a arriba, porque moitas veces, desde arriba, vemos o nevoeiro non nos deixa ver ben o que hai debaixo. Entón, disparamos, ás veces, un pouco aire. Entón, nos gustaría que, dende os distintos sectores implicados, audiovisual, libro, artes ao vivo, etcétera, xurdiran propostas concretas, peticións concretas, tarefas concretas. Necesitamos unha, como se fixo, por exemplo, coa creación do Foro do Patrimonio. Neste momento, eu creo que o Consello da Cultura Galega, en cuestións de patrimonio, é a verdadeira locomotora deste país. Creo que vai moi por diante da Administración, sinalando o camiño e sinalando os problemas evidentes. E, de alguna maneira, aspiramos a isto tamén noutros ámbitos da cultura, e para iso necesitamos a guía, o apoio e a complicidade do sector. E, polo tanto, como digo, estamos abertas todas as estructuras do Consello, por suposto a Presidencia, fala o nome da Presidenta, as seccións nas que se organiza, pero tamén as distintas comisións técnicas que xa funcionan ou que se poderían crear para abordar estas cuestións concretas que, como decíamos antes, poidan ir creando mellor solucións dende abaixo cara arriba. E nada máis que reiterarvos o noso agradecemento e dicirvos que a casa está aberta para traballar onde consideres oportuno. Moito ben, pois levantamos a sesión. Disólvanse pacíficamente.